Bo día, son Vanessa e estades vendo Noticias Eco 13. Como ben sabedes, hoxe 14 de febreiro é o día de San Valentín. Pero sucesos estranos están pasando. Xa non queda amor nas rúas. Parece que este día é especial para os enamorados, pero non o están demostrando. Conectamos coa nosa reporteira Bárbara para que nos explique a realidade nas rúas de Redondela. Boas, Bárbara. Moitas grazas, Vanessa. Como podemos observar, a situación en Redondela é terrible. Non hai amor. Imos ver. Que máis dá que para unha tóxica? Que sucede? Este tío puxo uns cornos coa miña prima. Encima non o está aceptando. Que foi importa que só fora unha vez? Te parece normal? Foi un accidente. Abraiante. Meu Deus, que horror. Pola nosa sorte contamos coa nosa pitonisa Yolanda. O primeiro que chame a este número que aparece en pantalla tendrá unha sesión gratuita con ela. ¡Qué rapidez! Ola, chamo Xacobo e chamaba porque onte entereime que a miña noiva púxome os cornos co tabernero da Escotasca e quería saber se poidérasme axudar. Bos días, Xacobo. Imos ver que dicen as cartas. Pois sí, veo unha infidelidade da túa muller co tabernero da Escotasca. E para ti, moita soidade. Pero pode ser que haxa unha reconciliación. Pero non te preocupes, dende a cooperativa Eco 13 fixemos un servicio de reparto de cartas, que son infalibles para axudarte coa túa relación. A partir do luns podes atopalas na entrada do instituto. Grazas pola túa chamada, Xacobo. Agardamos vos. Es un tabú, este es su hueso amor eterno, aquel que se enamora siempre.